Gracias. No pasado pleno voltamos a vivir un exercicio de despegue de balón, de balóns fora, pero explicacións ninguna. Ante a xeira de privatizacións que estamos a vivir na nosa sanidade pública, o meu grupo decidiu interpelar este goberno, pero ante as preguntas atopámonos unha vez máis coa típica resposta de que non ten argumentos. Ridiculizar a pregunta, respostar con frases feitas, neolinguaxe e respostas trasladadas a unha linguaxe técnica. É así como responden cando non teñen argumentos. Hai problemas nos servicios privatizados, pero a conselleira decidiu non falar dos mesmos e non respostar como vai controlar eses problemas. Hai unha privatización fraglante da nosa sanidade, pero este goberno prefire utilizar eufemismos e falar de externalizacións, provisións de servicios e a última, centralización de contratos. Chámenlle como queiran, pero a fin son privatizacións. E son privatizacións porque eses mesmos servizos poderían estar a proporcionarse dende o público. Se agora mesmo a Xunta, como di vostedes, non produce enerxía, pode mercala, pero non ten que privatizar a xestión de esa enerxía. Se agora mesmo a Xunta non fabrica, como din vostedes, maquinaria, pode mercar esa maquinaria, pero tampouco ten que privatizar a xestión de esa maquinaria. E ese precisamente é o seu engano. Intentan convencer a xente de que non hai outra fórmula, de que as privatizacións son inevitables. Pero a xente non é tonta, e aquí vostedes non respostaron outro día acerca de cales eran as razóns para privatizar os servizos. Non dixeron que estudios e cantos estudos, efeitos por quen ou por que organismo, recomendaban privatizar eses servizos. Que estudios económicos dicían que os servizos iban ser máis solventes e que estudios científico-técnicos dicían que estes servizos fosen a ter máis calidad. Non, escaparon á pregunta. Por lo tanto, se traemos aquí esta moción exixindo que eses estudos se traian a esta Cámara, os estudos que recomendaban as últimas privatizacións máis grosas da nosa sanidade, e que demostren aquí que nos fixo, como se fixeron, cales son eses estudos, e supoño que si eses estudos existen, non terán problema vostedes en votar a favor deste punto, porque miren, si yo pusemos doado, que incluso dividimos a moción por puntos. Así que poden votar a favor, traernos aquí eses estudos que din que é necesario privatizar os servizos sanitarios, ou externalizar, ou centralizar, ou como lle queiran chamar. A xestión enerxética ou mantemento do Hospital da Coruña pode facerse dende o público. A xestión do Hospital de Ourense ou seu mantemento, a seguridade, pode facerse dende o público. O mesmo enerxía, mantemento nos hospitais de Ferrol pode darse dende o público. As probas de laboratorio poden facerse no público, de feito, algunhas xa se fan no público. Se hai probas que se fan en menor número, poden centralizarse nun laboratorio público. Non é necesario privatizar. Transporte sanitario aéreo, poden mercarse os helicópteros e o servizo ser público. Tiveron helicópteros de salvamento que eran públicos e os malvenderon porque así o decidiron. Radioloxía, radioterapia, intervencionista, resonancia poden e deben ser públicas. Se hai que renovar a maquinaria mércase, fais un estudo e mércase pouco a pouco. Pero o mantemento, a xestión e a formación dos profesionais ten que ser e debe ser pública. Igual que na esterilización, se hai que renovar a aparatase, os equipos mércanse e non é necesario privatizar. Se é preciso mesurizar o traballo, fais un protocolo dende o público. Non fai falla privatizar ningún servicio. No pasado pleno, a señora conselleira dixo que buscaba garantir que a esterilización cumplía os requisitos máis exigentes de seguridade. Que pasa? Estaba dicindo que dende o público ata agora non se cumplían eses requisitos exixentes de calidade. Estaba dicindo que no público non se dá calidade suficiente e co privado sí. Estaba dicindo que o traballo non se fai de maneira adecuada polo persoal público. Falou incluso de marcarse e identificación dos produtos esterilizados, algo que xa se fai, e o control, algo que se fai de maneira normal nos hospitais públicos. Por lo tanto, onde está esa xustificación da privatización? Falou, ademais, que era preciso resolver a variabilidade excesiva que dicía que había. E eu me pregunto, dá a entender a Consellería que a esterilización e o seu proceso se estaba a facer de forma distinta en cada centro? Porque para iso, señorías, hai unha cousa moi sinxela, chamase protocolo, e para iso non é necesario privatizar ningún servicio. E falou tamén da obsolescencia da aparatase. Acordo, pode haber aparatos que estén bellos
E por iso haberá que irnos mudando pouco a pouco. Mércanse, comezando polos máis antigos. Non é necesario privatizar o servizo nin a súa xestión. Onde están, polo tanto, esas razóns que aducen, esos motivos para a privatización? E que vai pasar, ademais, co persoal público? Non de medicina preventiva, que ademais sabemos que a maioría están en contra destas privatizacións, sino que vai pasar co persoal médico, co persoal de enfermería, cos celadores, cos celadoras, todo ese persoal que traballa nos servicios de esterilización. Queda bastante claro que non é necesario privatizar os servizos para que funcionen mellor. Por iso, solicitamos tamén que se revirtan as privatizacións, porque nos consideramos que son un cancro para a nosa sanidade pública. E unha sanidade pública que esmorece é sinónimo de pobreza e de marxinación social. Vostedes están a abrir a porta os holdings das grandes empresas, esas que miden a nosa saúde nas moedas que poden gañar. E para iso son capaces de dicir calquer cousa, con tal de justificar esas privatizacións, como fixo o outro día a señora conselleira, cando denuncié aquí a privatización das probas de laboratorio, que foi quen de dicir que ningunha desas probas se estaba a facer en hospitais públicos. O cara, non é certo. Algúnas sí é certo que se daban fora, que non se facían en hospitais públicos, pero outras desas 638 que se privatizan, sobre todo as de hormonas e varias das bioquímicas urxentes, se están a facer en hospitais públicos. Temos incluso contías a nosa disposición de cantas se fan. Por certo, ademais, para centralizar unha actividade non hai que privatizar. E según a prova, se fai menos cantidade, o que se pode é centralizar nun hospital público. Non fai falta centralizalo nun hospital privado. Polo tanto, non é necesario privatizar para dar mellores servizos. Porque os mellores servizos, señorías, danse no público. Non é necesario privatizar a xestión dos hospitais, porque para iso está o goberno, para iso lles pagamos, para xestionar o que de todas e todos. Sen embargo, o que fan é recortar en dereitos en sanidade pública, presumindo, como fixeron aquí, dun orzamento que diminuiu só dende que está o goberno Feijó nun 10% en sanidade, e do que grande parte do que queda vai ser os concertos con entidades privadas sanitarias e os concertos das privatizacións de servizos. En sanidade non só hai que investir máis, sino hai que investir mellor, hai que investir ben, porque fíxense vostedes, que precisamente no paraíso liberal nos Estados Unidos está o sistema máis caro do mundo sanitario, un 16% do Producto Interior Bruto, que é, ao mesmo tempo, un dos peores sistemas sanitarios onde 50 millóns de persoas quedan excluídas da sanidade e onde podes morrer ás portas dun hospital. Falabas esta mañan aquí de que puñamos barreiras. Pois miren, señorías, o libre mercado non ten barreiras. E ese é o espello onde vostedes queren que nos miremos, onde as empresas, en libre mercado, podan seguir explotando a nosa saúde para seguir acrecentando as desigualdades sociales. O índice Gini que mira a desigualdade aumenta sin parar no Estado. E só en Galicia, en 4 anos, pasou do 0,27 ao 0,28. A desigualdade perpetúase e o deterioro dos servizos, único que fai, de servizos públicos, o único que fai é acrecentar. O deterioro da sanidade pública incrementa a desigualdade, porque ademais de privatizacións directas de servizos, o financiamento público da sanidade é cada vez menor, aumentando os repagos, o que dificulta, obviamente, tamén o acceso correcto á sanidade. E cantos menos sexan os servizos da carteira e máis os repagos, máis mercado para as empresas privadas da sanidade, que poden, a súa vez, cortar eses servizos sanitarios ofrecéndoos de maneira privada. Esa tamén é unha privatización. Así, resolvemos que o privado non é máis eficiente, non é máis rendible e non é de máis calidade. Ben, e referente aos outros puntos tamén da moción do PSDG na reversión das privatizacións, estamos de acordo, o veño expoñendo nestes minutos, pero presentamos unha emenda que pedimos que se retire o de 2009, porque nos, obviamente, estamos en contra de todas as privatizacións, as que se fixeron a partir de 2009 e as que se fixeron antes, que esta privatización de décadas incluso. E, en canto á xestión clínica, o debatimos tamén outro día en comisión, fixo
nome escurantismo, obstruindo a participación e as achegas, eliminando o trámite da audiencia, algo que denunciou o propio Consello Consultivo, que denunciou que o proxecto foi modificado a posteriori sen audiencia pública. Un montón de irregularidades que se suman ao antidemocrático deste decreto, que vai implicar unhas áreas de xestión cunha dirección de libre designación e cunha comité de dirección de área de libre designación, ou sexa, elixido a dedo. Un decreto que, ademais, como xa dixemos, ataca frontalmente a negociación colectiva con incentivos distintos en cada área que se vagan a negociar de maneira particular, que ataca tamén os dereitos laborais e introduce a industrialización da asistencia sanitaria, facendo que se cobren incentivos en función do pouco ou moito gasto efectuado. Como se entonces está falando de asistencia a saúde e enfermidade, falastemos de producción industrial. Un decreto, ademais, que non explicita que estas áreas nun futuro non poidan ser privatizadas, como xa nos confirmou, ademais, a Xunta de Galicia, en medios de comunicación, a través do señor Rubial, director de Asistencia Sanitaria, que non descartou que nun futuro poidese ser así, evolvendo un decreto que, obviamente, tamén consideramos que deberá ser eliminado. O peor de todo é que, ao final, o que está en entredito, está en peligro, é o sistema público de saúde. Señorías, o privado non é máis eficiente, o público é máis eficiente e de máis calidade, está demostrado, temos resultados, porque estamos vendo servicios privatizados con resultados peores que antes. O goberno, señorías, está para xestionar, non para vender a sanidade o mellor postor. Económica e científicamente, o sistema público, democrático, solidario, universal, gratuito da nosa sanidade é máis eficiente que a empresa privada. O libre mercado debe estar lonxe do servicio público. Non se pode aplicar a oferta e a demanda, porque a saúde, señorías, non é ninguna mercadoría.